acompañades en este día especial. Hoxe, día 8 de marzo, Día Internacional da Muller, o Concello de Ribeira quere resaltar o traballo dun colectivo de mulleres tal como se ven facendo fai máis dunha década. En esta ocasión, o traballo feminino que se quere resaltar é o que fan as amas de casa. Seguramente que case todas as mulleres de Ribeira deberían estar aquí hoxe. As mulleres seguen tendo o peso do traballo da casa, aínda que tamén traballen fora. Pero quixemos buscar unha representación de todas e que mellor representación que o que representa a Asociación de Amas de Casa. A elas faremos a entrega simbólica dun diploma e dunhas flores. Como representantes de todas as amas de casa, tanto socias como non socias, tamén queremos renderlle homenaxe ás mulleres máis maiores de Ribeira e parroquias, que dedicaron toda unha vida aos cuidados da familia. Parabéns a todas pola vosa dedicación. Por último, aproveito esta ocasión para reivindicar, como concelleira de Igualdade, unha maior implicación dos homes nestas tarefas do fogar, porque só así as mulleres poden competir en igualdade de condicións nos traballos fora da casa. As tarefas domésticas deben ser compartidas e para iso debemos mudar os comportamentos do fogar. As que estades aquí xa tendes unha vida andada, pero as vindeiras xeracións teñen a oportunidade de evolucionar en unha sociedade máis igualitaria e vos podedes axudalas a evitar que se repitan os mesmos roles. Hoxe está habendo unha revolución en todo o mundo para reivindicar estes traballos vosos, tan pouco considerados e por todos os dereitos que aínda están por facerse realidade para as mulleres. Ribeira non é menos e por iso vos convido a participar ás 20 horas na concentración que hai ao lado do palco de pedra para solidarizarse con todas as mulleres de todo o mundo que hoxe están concentrándose polos dereitos das mulleres. Bueno, a continuación, a directora do CIN quer ler unha poesía, xa que ela é a que, digamos, traballa por estas mulleres do Concello. Entonces, agora xa lle paso esa palabra a María Dolores Bringas. O Centro de Información á Muller do Concello, dependente da Consellería de Igualdade, o CIN, quere expresar agradecemento a todas as mulleres do noso colectivo. Primeiro, polo vosso traballo gratuito cara ás vosas familias e tamén cara á sociedade, que se aforran todo tipo de servizos e persoal de prestación deses cuidados. Tamén pola vosa participación no crecemento cultural e social de Ribeira. Parabéns a todas. Estes traballos que hoxe queremos poñer en valor e que a maioría fixéstedes a tempo completo non son cousa do pasado e todavía condicionan a vida de moitas mulleres e as súas posibilidades no acceso aos recursos sociais, económicos, políticos e laborais. Traballen fora da casa ou non. De aí que non teñamos todavía a igualdade real. Desexamos que nun futuro o apelativo ama de casa deixe de existir, porque iso suporá que a muller deixe de ser a dona do espazo privado, pasando a ser as tarefas domésticas cousas que fagan todos e todas por igual. Cando chegue ese momento, estes traballos terán máis valor e visibilidade posiblemente. Dende o CIN traballamos para chegar a esa igualdade real contando coa axuda, por exemplo, dos plans de igualdade. De feito, o último plan xa contemplaba de forma expresa, decía, levar a cabo actuacións de recoñecemento público e que poñan en valor o traballo invisible nas tarefas do fogar e no mundo dos coidados, como que queremos facer hoxe aquí. Pero o verdadeiro traballo por de igualdade só pode vir da man da xente. E aínda que este ano comezou de forma terrible, en canto a mulleres asesinadas pola violencia de xénero, a xente xa non mira para outro lado. As mulleres están saindo ás rúas en todo o mundo en protesto pola situación de desigualdade. En España sigue existindo a brecha salarial, que significa, por exemplo, que cada 3 xefes unha é muller e cobra un 16% menos polo mesmo traballo. Ou o teito de cristal que non se ve,
pero é ese teito que impide ás mulleres ascender na súa profesión. As dobres e as triples jornadas por falta de responsabilidade parental é o máis grave. As mulleres seguen a ser asesinadas por ser mulleres. As que estamos aquí e podamos, tamén podemos reivindicalo hoxe, como decía a nosa concelleira, ás 20 horas no palco do Malicón. Para rematar, vou a ler unha poesía que fixo expresamente para vós un compañeiro noso dos servicios sociais, Santi Páramo. E quero aproveitar e agradecerlo públicamente, porque sempre que lle pido algo para este tipo de actos, faino de forma desinteresada. E además moi ben. Espero que vos guste. Oco da cunca, arrolo no berce, cova da mámoa, onde o tempo acouga, invisibles. Aire silandeiro, vento rumoroso, suspiro lene do loumiño tenro, invisibles. Crepitar do lume, recendo da lareira, quecer no forno da vida que leveda, invisibles. Palpitar da terra, murmurio das mareas, eco areoso da fala das ribeiras, invisibles. Tecelá de memorias, invisibles. Cos novelos dos soños, invisibles. Donas dos fíos da vida, invisibles. Elas. E pasados uns días de haber pasado pola Expo de Zaragoza, despois dunhas actuacións que a verdade deixaron unha boa presencia así a agrupación en representación de Galicia, me chamou a presidenta do que era o pabellón de Galicia. Me chamou a presidenta a directora, perdón, para falarme de unha tal Madalena Bringas, que resultaba que tiña unha idea parecida á nosa de ir en representación de Galicia, neste caso de Ribeira, a actuar o pabellón de Galicia. E me pediu permiso para darlle o meu número de teléfono. E foi cando Madalena establecimos contacto. Dende aquela, é dicir, a relación co actual presidenta da Asociación de Amas de Casa, de verdade que para min é como se fora casi a miña nai. Te digo casi porque a verdade é que discuto moitas veces casi como coa miña nai. Entón, é ben certo de que é unha muller que nos levamos de tal xeito que de verdade eu non teño máis que agradecemento non solamente a ela, sino que gracias a ela tamén coñecín a todas estas mulleres que teño atrás, que de verdade que para min é casi como unha familia. Non podía deixar pasar un evento tan importante como hoxe para non agradecer a Madalena Bringas e en representación a todas elas, que eu estou aquí gracias a elas. Eso non hai que esquecelo nunca. E, bueno, despois de cantar unha peza tamén tan importante para unha cidade pesqueira como é neste caso Ribeira ou como é a Coruña, non? Que Cantiga Mareira, pois seguimos con outra peciña, tirando un poquinho máis o monte, que é do repertorio dos
dun dos cuartetos máis representativos tamén do folclore galego, que se titula Folia de Tenorio. Miran para acá. Mira para acá. Y aquí, Manolo, cuidado, aquí, eso es.
súa disposición sempre a colaborar en todos os actos do Concello. Pero o día que hoxe nos trae aquí é homenaxear á muller. Esta celebración deste 8 de marzo que empezou como a defensa dos dereitos da muller por aqueles mulleres traballadoras, hoxe en día convirteuse nun acto de reivindicación dos dereitos da muller, da igualdade, porque todavía falar no século XXI, no 2017 de igualdade, pois debía dar vergonza o ter que estar falando en este término, pero é verdade, a muller hoxe en día sigue tendo discriminacións polo feito de ser. A maior lacra da violencia que sufre moitas delas por o simple feito de ser muller, de un home que non ten nin cabeza nin sentimentos e que realmente é unha lacra que debía avergonzar a calquer sociedade que se diga civilizada. Pero hai moitos máis, o dereito a tratarlas igualitariamente no que é o mundo do traballo, nos salarios, nos puestos de dirección, sabedes a cantidad de atrancos que tendes. Por eso, eu creo que despois de haber homenaxeado a tantos colectivos que fixeron grande Ribeira, como o colectivo de atadoras, ou redeiras, ou leiteiras, ou a xente da conserva, eu creo que tamén era necesario reivindicar o papel da muller de ama de casa. Por qué? Porque sabedes que nos tempos en que elas eran amas de casa, que tiñan 8, 9 fillos, como me decían por aí, 7, que tiñan que facer todo o posible por manter unida unha familia traballando, había outras mulleres que en aquel momento querían traballar fora do ámbito da familia e simplemente por eso estaban mal vistas, ou querían poñer un chándal e ir a correr, estaban mal vistas. Por eso a min a veces me doe cando aquela muller que evidentemente, voluntariamente elixe ser a ama da súa casa, madre ou o que queira, pois eu creo que tamén hai nas que tratar con esa igualdade e con esa dignidade que o seu traballo merece. E segundo, porque durante moito tempo, e a Asociación de Amas de Casa de Ribeira é un referente en eso, estuveron loitando para que ese traballo de amas de casa fora reconocido tamén no seu ámbito laboral, que tuveran a súa pensión e todo ese traballo, esa dedicación que se tuvo no ámbito da familia, a veces porque non tiñan outra oportunidade, porque era a necesidade da familia que sea reconocida a hora de unha xubilación. Que non só haya pensións de viudedade, que haya tamén pensións por esas mulleres que tantos e tantos anos, como as que aquí hoxe homenaxeamos, pois foron, de verdad, traballadoras incansables na súa casa. Eu quixera personificalo tamén en dúas personas, en Consuelo, por ser a maior, espero dentro de moi pouquiño irá á súa casa a celebrar o seu 102 aniversario, e sobre todo celebrado sobre todo con esa claridade de ideas que sigue tendo, que é un orgullo como ribeirense o poder estar con ela un rato e escoitar de verdad tantas e tantas vivencias como ten xa percorrido en esta vida. Felicidades a todas as representantes de todas as parroquias, felicidades á directiva de Amas de Casa, que creo que tantos anos leva traballando a prol de que en este pueblo haya cantidad de actividades e sobre todo de actos no que sempre participan, e sobre todo felicidades a Madalena. Eu creo que Ribeira sempre estará en deuda con Madalena Bringas. É a nosa filla adotiva. A filla adotiva por méritos propios, pero evidentemente cando un bota a vista atrás ve a cantidad de anos que leva defendendo o seu colectivo, defendendo a dignidade da muller, defendendo tamén a dignidade das amas de casa, pois un ve que a súa vida ten sentido, tuvo sentido, e nos gustaría xente tan comprometida como ela pois en este pueblo. De verdade, Magdalena, moitas gracias e siga así moito tempo. E por último, o día de hoxe nos sirva para recordar
pois a cantidad de trabas que todavía hai, barreiras que todavía hai, que sufren as mulleres e que nos sirva a todos para intentar poñer o noso gran de area para que vayan superando. Eu de verdad que como home e home dunha xeneración xa avanzada, pois de verdad que estou orgulloso do que se conseguiu nos últimos anos, porque nós tamén tuvemos unha educación que non era o máis axeitado para que se deran os pasos tan grandes que se deron en todos estes anos, pero queda moito, porque eu me acordo que miña nai tamén traballadora incansable, cando estaba mal e cando decía recolle da mesa hoxe ou pasade unha escoba, os 4 irmáns mirábamos para a única irmán que tiñamos, para a Conchita, e sempre me acordo como xa daquela se defendía, decía, oye, que a escoba non ten nombre, ou que o plato non ten nombre, así que nos tocaba pois a calqueira de nós collelo, pero aquela educación que pudo marcar o que era o noso devenir futuro, creo que, sin embargo, supemos darnos conta de aquela injusticia que durante siglos se estaba cometendo, e hoxe en día a muller, eu creo que non só é digno de admirar o que leva conseguido en todo este tempo, queda moito, senón, sobre todo, pois que nos están dando leccións de saber estar na vida aos homes. Desgraciadamente estamos máis preocupados de se hoxe o Barcelona remonta, se onte o Nápoles non sei que, e non das cousas verdadeiramente importantes da vida, que iso creo que vos sabedelo interpretar e sabedes traballar moito máis para as cousas que realmente importan. De verdade, noraboa, e agora, como decía, hai un acto que reivindican outras mulleres e quen quera acompañalas, pois pode facelos. A todas, de verdade, moitísimas gracias no vosso día e a seguir mellorando en todo eso. Sí. Ojalá eu pudera responder ou axudar a esa cuestión. O que si o axudo é que a miña postura de que creo que había que buscar a fórmula para que elas puderan ter ese pequeno reconocimiento que co seu traballo xa o tuveron. Moitos anos leva ela traballando. Bueno, yo quiero daros la enhorabuena a todas y sobre todo a la directiva mía. Mira, las personas como yo, que ahora ya no podemos ni hablar siquiera, entonces lo que queremos es que la gente joven que venga ahora, que la juventud, y como es la última cosa que le voy a pedir, señor alcalde, quería decirle... Extrañame moito. Quería decirle, no, es la última cosa, de verdad. Ahora me tengo yo que ir porque ya estoy viejita. Y la junta directiva también se va conmigo. Entonces, a ver si esa persona joven viene para seguir mi trayectoria. Yo lo que quisiera era que si sigue mi trayectoria, yo voy a ayudarle en todo lo que pueda. Lo que quiero es que la gente joven vea lo que es una verdadera ama de casa. Porque es verdad que si esto tuviera remuneración, pues que vendría mucha más gente aquí a presentarse. Pero como no la hay y hemos hecho lo posible porque la asociación no gaste. Pero claro, eso, la gente no trabaja de balde. Yo por eso le quiero pedir al señor alcalde, haga esa residencia maravillosa que merecemos la gente como Consuelo y como yo.